Xa se cumpriron 50 anos dende que Luís Martín e Perfecto González Chicho fundaron unha empresa que a día de hoxe continúa a ser un referente. Hierro Santa Cruz naceu no 1976 como o soño duns emigrantes que retornaran á súa terra. Nós nacemos aquí, neste sitio onde estamos ahora mesmo, en 1976, da man de meu pai Luís Martín Jiménez e de meu tío Perfecto González Vidal Chicho, para que todos nos entendamos. Eran momentos moi difíciles, pero eran momentos de ilusión de todos os españoles, posto que empezábamos unha nova etapa, unha nova era, un futuro moi esperanzador e moi ilusionante. E aquilo levounos, a nós os tres, pero sobre todo a eles os dous, que tuveran que marchar alá por os anos 60 para a Alemania, emigrando, traballaron que son ferrallistas, e viñeron para aquí e quixeron montar, pois eso, que é Hierro Santa Cruz. Os primeiros anos estiveron cheos de oportunidades. A empresa medrou ao igual que o facía o país. O Mundial de 82, as Olimpiadas de Barcelona e a Expo de Sevilla no 92 ou o apoxeo da construción a comezos do século XXI. Pero pouco despois chegaría a gran crise que os obrigou a reinventarse. Para unha persona que gracias a ele, que hoxe non pode estar entre nós, que está en México, Ernesto Fernández, que hoxe está aquí a súa familia, que yo quero agradecer, pois gracias a él podemos sobrevivir e hoxe pois somos un grupo outra vez empresarial potente despois desa crise forte que pasamos e que todos conocedes e donde por primeira vez na historia tuveme que sentar con 25 traballadores, con 25 para dicirlle que non podían continuar con nós e pasino moi mal. Onte tocou mirar cara atrás, pero sen perder de vista o futuro. Un tempo que chega da man dos socios de Hierro Santa Cruz, o Grupo Ferralia. Porque un xa se ten que ir retirando e as empresas hai que profesionalizalas para que duren outros 50 anos máis, buscar un socio estratégico. E buscamos un socio estratégico que é o Grupo Ferralia, que é o grupo máis grande de España, un dos máis grandes de Europa, está por todo o mundo, seguimos sendo socios, pero ahora xa mandan eles. Pero ese non é importante. O importante é que os traballadores sigan vendo unha boa oportunidade de traballo para eles e para as súas familias. Este 50 aniversario foi toda unha festa, tamén unha homenaxe ao traballo da familia que o fixo medrar todo, como contaron o propio Telmo Martín e a súa tía Natalia, viúva de Perfecto González. E claro, a empresa foi medrando gracias a tamén aquí ao paisano, que eles traballaron materialmente, pero este traballou coa cabeza. E bueno, chegamos aquí gracias a ele, e máis os que están fora daqui, que xa non están. Rodeados de traballadores, provedores e amigos, celebraron este medio século de historia por todo o alto. Houbo comida e música, mesmo a actuación da Orquestra Panorama e tirada de fogos de artificio, que Hierro Santa Cruz quixo compartir coa parroquia cambadesa de Castrelo, que os viu nacer hai xa 50 anos. Para mí unha empresa ten tres pilares fundamentales, que son os clientes, os provedores e o capital humano. Sin eso non hai nada. E, polo tanto, é o máis importante para mí neste momento están convulsos é o capital humano. Polo tanto, chicos, empleados de Hierro Santa Cruz, compañeros de traballo, seguid así, porque necesitamos estar 50 anos máis. Moitísimas gracias a todos por vir a estar aquí con nós.